Duas mozas europeas participan no programa de voluntariado do do Concello de Lousame durante nove meses. Trátase da Ucraína, Oscana, Kalinichenko e a rusa, Yulia Baudinova, que onte foron recibidas pola Concelleira de Suventude de Lousame. A Concelleira de Suventude de Lousame, María Regenjo, presidiu xunto técnico de Suventude José Manuel Auteiral a recepción e presentación oficial das dúas mozas europeas que participan durante os próximos nove meses no programa de voluntariado do Concello de Lousame. Segundo explicou a Edila, a boa experiencia do pasado ano co programa de voluntariado que trouxe outras dúas mozas a Lousame animou o Concello a repetir. Tanto Oskana Kalinichenko, de 22 anos e nacionalidade ucraína, como Yulia Baudinova, da mesma idade procedente de Rusia, chegaron o pasado 23 de suyo a la USAME para participar no proxeto voluntariado no rural, participación e promoción. Así, ata o próximo 23 de abril, ambas mozas colaborarán en diversas accións promovidas polo Concello de Lousame. Durante ese período van a realizar actividades, eh, actividades formativas, por suposto, actividades eh, de mellora de, de idioma, pero tamén colaboración en distintas actividades no concello, actividades eh de promoción do voluntariado, actividades eh de cultura, como é teatro, como pode ser vai ser o magosto, como van a participar tamén eh, en, en nos reis, no no carnaval, en actividades de servicios sociais, van a eh realizar actividades no centro de día onde xa estuveron. van a realizar actividades no punto de atención á infancia, van a a visitar a piscina municipal, eh tamén van a a estar realizando contacontos, tamén van a colaborar en outras actividades deportivas como poden ser rutas de senderismo ou vai ser a carreira popular que se vai a realizar E tamén, eh, por suposto, actividades no colexio como xa realizamos o ano anterior, porque eh, vemos que son actividades moi productivas para os nenos e donde van a participar un número moi amplio de, de rapaces novos que se poden poñer en contacto con outras culturas e, ademais, aprender e mellorar eh, o idioma. As mozas amosáronse moi contentas de poder participar neste programa. Bueno, que quero que decir gracias ao Consello e tamén a, a mi organización que me han ajudado moito con, con os trámites e agora siguen ayudándonos. E, bueno, que eso é es genial, non no, no lo esperaba. A Concelleira de Suventude lembrou que o SAM está inscrito como Concello de Envío a Recepción de Voluntarios Europeos polo que aqueles mozos e mozas que queiran vivir esta experiencia poden contactar con eles para participar neste tipo de programas. Neste senso animou a mocidade de Lousame a sumarse a este tipo de iniciativas que promoven a mobilidade dos mozos e mozas europeos. Bueno, agradecer, por suposto, todo o traballo realizado durante eh, este tempo é o que vai realizar o técnico de, de xuventude, por suposto, eh, a Xunta de Galicia, eh, dende a Consellería de Política Social a, a Unión Europea eh, este tipo de proxectos e eh, por suposto as dúas organizacións, tanto a Esfera como a Estela, por toda a súa colaboración e, e o traballo, que foi moi, moi, bo, moi boa comunicación, sempre foi máis, máis sinxelo. E, por, por suposto, gracias a todos, e, bueno, esperemos que esta experiencia como sexa enriquecedora para o Concello, para elas, por suposto eh, seguir traballando eh, neste, queremos seguir traballando neste ámbito e seguir recibindo eh, voluntarios o e sea, se alguén se anima a ir a, a salir ao estranxeiro nós tamén somos entidade de envío por suposto que se poñan en contacto co Concello Eh, non temos ningún problema eh, nin, en axudarles en facer todo o posible para, para que saian a, a facer servicio de voluntariado a facer proxectos de voluntariado O proxecto voluntariado no rural, participación e promoción é posible grazas á Dirección Xeral de Subentude, Participación e Voluntariado, a quen a Edil de Lousama agradeceu o seu apoio. As organizacións de envío das dúas voluntarias son Kharkiv Non Governmental Association for Afti George Steel, no caso de Ucraína, a esfera moi no da rusa.